marinheiros nós, para marinheiros nós, para marinheiros. Para marinheiros nós, para marinheiros nós, para marinheiros. Para marinheiros nós, para marinheiros nós, para marinheiros. Para marinheiros nós. Para marinheiros nós. A ti que non te vacilen, Ricardito. Que che pasou a ti, pasa xa calquera. A calquera panoco. Criar angulas no Amazonas. Os Félix Rodríguez de la Fuente agarreou con unha que pesaba alo menos 300 kilos. Iso foi unha anaconda cobi. Pero eu quixen dicir con a mala man, ten a calquera que xoja a partida, non sempre se gana. Estou a punto de conseguilo, eh? Pero acabei a financiación. Quedou un susto para volver para a casa e pouco máis. Pois podátelo invertir a quedar ali. Aquí ben te escusamos, a non ser que pague la ronda. Deixe tranquilo, meu afillado, eh? Que este chaval ten moita vida por diante, é un triunfador. Un triunfador? Como o Pedriño. Ti tamén sempre estás ca copa na man. Ricardito, é hora que a burbuja inmobiliaria foi ao carallo. A que te vas dedicar? Estuve pensando en apañar os restos das pasarelas de madeira, as que levou o temporal das praias, e venderas para a leña. Pois este ano vai vir frío. Non xa de faltar a quen venderías. Ricardito, ese é unha merda. E ademais chegas tarde. O que penses que fai a xente? Todo que ven varar a costa é de que non leva pa casa. Todo o mundo ten cercas e leña a conta desas pasarelas. Se ainda montar este a empresa que fai as pasarelas, ainda tiña un pase. 1 millón de euros con cada temporal. Menudo negocio. Pero ese xa de estar collido. E dos paseos fluviales creo que tamén é da mesma empresa. Eso é moita inversión pa min. De momento, chéjame que a gasolina pa motosierra. E logo, por que non vos metedes a descubridores de ouro? Dis que aquí ao lado en Corcoesto hai miles de quilos. Pois mira, vou invertir os 1000 euros que me quedan en pertrecharme pa buscar ouro. A ver, faime falta un burro... Burros? Entre ti o máster e o padriño xa facedes un par. Pero, Ricardito, deberías de saber, que o ouro trae desgracias. E, de feito, eu non o quero. O que me queira a min, teme que querer pobre. Pero se estás buscando a veta de ouro, eu, polo módico precio de 1000 euros, podo xa vender. Sei onde está. Dame 20 minutos, que vou á casa e trao xo plan. Carmen, tú aquí o ferreiro? Aquí non entra. Que lle querías, no? Nada, quería lle comprar un sacho. Que este me lleno todo a plantar os sachos. Non os plantarías en Ribadeira, como ano pasado? Non, na Leira dos Xeixos. Vou na venderó. É moi dura de traballar. Non ten máis que xeixos. Ainda penso que trae aquí... Que se me meteron aquí ao cobar... Hostia! Ramiro, el ojo, por canto me vendes esa merda de terra? É que estou pensando en criar angulas e busco un terreno barato. Ricardito, aquí tes. O plano de veta de ouro, por 1000 euros é teu. Ouro. Siempre quixen ser buscador de ouro. O que pasa é que Alaska quedaba tan longe, é só por 1000 euros. Compros. Ramiro, 1000 euros... O máis a merda ese de terra que tes, como se chama? A Leira dos Xeixos. É que quero fazer un galiñeiro. Vale. Certo, filho. Aí tes o plano. Choqueses. Vindo, estaba pensando eu que, en realidad, teño 2000 euros. E mira, xa que acabas de venderlle o plano a Ramiro, pois compro o galiñeiro antes de facelo. Porque quero retirarme a vida no campo. Meditar, buscar no interior... Bueno, Ricardito, ti busca, home, ti busca, que o que busca sempre encontra. Pois moi ben, negocio cerrado. Ramiro, aquí tes, lo convenido, 1000 euros para ti e 1000 euros para min. Tens que sumarlle os 200 por pintar de spray dourado as pedras que levaban os zapatos, Carallo! 30 euros por un spray. O spray regalo a casa. O que é caro é a mano de obra.
Saliu-te barato, é? Joder! Chaval, desde que ganaste o concurso de pintura não há cantatura, é? Pero vou-te dar um bilhete de 30 euros a vas que chutas. Adiós! Para marinheiros, nós. Pinto, por que só lês os anúncios por palavras e as esquelas no periódico? Caralho, pois para estar o dia. A parte do preço da fecha, estas poucas verdades contam. Cada periódico tem a sua verdade particular. E há alguma novidade? Nada. Gisénia é um ano mais velha, pero não baixou o preço. Lástima. Hostia. Que passa? Tem algum extra pelo mesmo preço? Cobi, o extra pelo mesmo preço ímo-lo ter nós. Mira o que põe aqui, escuta. Se vende mina de ouro a pleno rendimento por não poder atenderla. Ou muito me equivoco, ou esta é a mina de Ricardito, é? Este teléfono sona-me. A mim ainda me sona mais. Cada vez que o chamam, toca a canção Gibraltar Espanhol. E chamam-no 30 ou 40 vezes ao dia. Me caje no mar de Alborán. Xa me parecía a min que se tolemia que tiñas, viñaches por algo. A total, pon a merda de piñón. Ese petón aguanta dun continente inteiro. Cobi, ese cadra xa aguanta precisamente por non ser español. Vaite ti a saber. Pero pa sacarnos de dudas, vou facer unha cousa. Vaste meter na legión. Huevos. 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 Tiña máis huevos, Lucio Turbia solo, que é toda a legión xunta. Ese fixo temblar ao mundo con os cheques falsos, pero eu non me refiro a eso. Porque a nosa conquista do piñón quédanos tan longe como a conquista de Saturno. Eu refiro-me a mina que imos comprar. Vou-no chamar a ver se é o dele. Pero tá aí, preguntamos. Non se espanoco, Cobi. O que lle vai comprar a mina vai ser unha sociedade brasileira que somos nós, de tapadillo. Porque se se entera de verdade que somos nós, vai desconfiar. Pero na mina non hai caolín, só hai pedras. Cobi, pero iso ele non o sabe. Ricardito vende a mina porque lle ten medo a escuridade, non ten huevos de meterse dentro. Pero cala a boca, que eu vou chamar co número oculto. Diga. Sim, chamamos pelo anúncio do jornal. Somos uma sociedade brasileira das Minas Gerais. Estamos interessados em mercar-lhe a sua propriedade. Ofertamos-lhe 20 euros socotado. 20 euros? É a nossa derradeira oferta. Pois, parece-me justo. Trato feito. Pois fique aí na taberna, que num bocadinho lhe mandamos só trabalhadores que temos na subcontrata para efetuar o pago. Oiga, pero usted como sabe que eu estou na taberna? Pois é, foi o primeiro que pensei quando ouvi a voz de borracho que tem usted. Borracho? Foda-se, pá. Caralho, Pinto, que bem falas português. A ti também, Cobi. Se os portugueses falam gallego, é os brasileiros, é os moçambiquenhos, é os angolanos, é os de Timor, é os de Macau. Para isso a nós não nos importa. Imos de enganar-lhe os cartinhos. Picando na mina? Porque suponho que me darás o título de picador, não? Jefe, Cobi. Jefe de picadores. Caralho, has-te de queixar, ó. O que passa é que és o único em plantilha. Pero ti, por isso, não te preocupes que não há falho. Imos de. Sim. Muito bem, chefe, muito bem. Já o tenho, aqui, já fico adiante dele. Muito bem. Caralho, Ricardito. Toma. 20 euraços que me mandam os jefes das Minas Gerais Brasileiras. Dou até o título de propriedade. Venha, arriba. Toma. Por fim. Por fim quê? És bem panoco. O ouro a ponto de aparecer. A ti, por ser tan cajón como teu padrinho que lle tendes medo á escuridade, pós-lles aos brasileiros a riqueza a punto de caramelo. Pois eles tamén tan jodidos, se son dos vosos traballadores. Ti non picas nin hipnotizado,
a non ser que estuvera carmucha. E meu padriño ten máis medo que a min a oscuridade. O cuarto escuro, sí. E a noite sai farolas encendidas, non. Pero resulta, Ricardito, que nos imos subcontratar a Ramiro Peque-Pique, porque lle mandou o médico facer deporte para deixar ese bendullo que ten. E ti xa sabes que Ramiro a oscuridade é igual. Me cajo en Pitágoras de Agrigento. E como non me din conta eu antes desto? Ai, Ricardito. Que? Mira, ti non terás interesado en comprar unha propiedade cunha mina con moito futuro. Por 120 euros, picadura incluído, a mina túa. 120 euros? Pois veña, feito. Voume forrar. Toma, toma. Eita, son. Ti forra, que eu xa reencho. Cobi, vai un sol e sombra. Ou dous, se son pequenos. Para mariñeiros, nós. Pinto! Que? Que carallo dixetes a Ricardito de que teño que facer exercicio? Mira que dicirme a min ese saco de esterco que faga exercicio co tipazo que teño. Non tens máis que verte. Un tipaz. E vai, e dame este pico. Si o volvo a ver, desta vez non fallo. Pico a cabeza para saber o que ten dentro. E ainda que puderas ver, non verías nada. Serrín. Nada, Cobi. Cero. Conjunto vecío. Come ti, como era o conto. De casta le viene al jaljo. E baixa ese pico, Ramiro, que ainda vas facer unha desgracia. De pico, si que andes ti ben. Mira que volver a venderlle a mina. Pois mira logo. Ramiro. Que? Listo como és. Non quererás ganar unha copiña de ponche? Vaya afirmación e vaya pregunte. Unha copa ou dúas se son pequenas. Pois antes, permíteme dicirche que a pesar de que teñas un tipazo, o exercicio é moi saludable. E ti que andas moito... Andar, Pinto, anda rastro. Vendo os cupons sentado na taberna. E vigilo os percebes sentado no coche. Os brazos aínda os move menos. Ramiro, convénche mover os brazos. Ademais, xa sabes como di o conto. Quien move os brazos, move o corazón. Non será quien move as piernas... Cala a boca, senón o que non se volva a mover va a ser ti. Ramiro, ven aquí que che quero dicir unha cousa. Ai ho, home, padriño, que me ves traer a merenda? Toma, diversas. Acabouse o seu crédito da mortadela na de Xertrudes da Cheirenta. Ricardito, sei que non che van moi ben as cousas. Pois a man de obra tale gratis. Señor, Ramiro por picar non cobra. Pero abaixo no fondo sei que fai moita calor e gasta todo en bebida. En comida. Tamén, pero menos que a min. Porque a min, co aire libre, entra-me unha fame. Pero veña, que non teño tempo que acabei os fondos. Hasta que aparezca a veta de ouro, nada. Aquí o largo. Señor, gracias por escoitar a este siervo. Siervo ou antílope, comendo nas berzas. Pareces talmente un deles. Que hai? Ouro, diamantes, rubís, zafiros. Unha bolsa! Unha bolsa? De que? De gas ou de petróleo? Ricardito, cómprache a mina. 1000 euros. Pinto, ofrécelle tamén a miña chalana. Cobi, a chalana? Mira que chalana é. O tesouro dos nivelungos. Por fin son rico. Adiós, berzas. Benvido, caviar. Aquí está. ¿Quién ten? Menos mal que xa son cejo. Senón, o brillo do tesouro iba a volver a cejar. Unha botella, unha lata de sardiñas. Ricardito, esto non son sardiñas, que é bonito, eh? Non é caviar, pero parece selle bastante. Non sei, pero penso que Ramiro encontrou o antigo basurero. E logo ti non me querías comprar a mina? O que, oh? Unha mina de merda? Vai, to,
Eso non hai que na queira, encima pagar os impuestos. Podías mandar a min para guardar a chalana. Eso sí, ponlle a nombre de Pinto, polo tema da Hacienda. Teu padrinho ten moitas cargas, Ricardito. É a máis grande, é a aguantarte a ti na casa. Pero xa que sou afillado do meu socio, do meu amigo, do meu irmán, vouche facer un favor. Pero cunha condición. Que ao chegar á taberna, invites un sol e sombra. Ben o mereces. A ti tamén, Cobi. A ti yo tamén. Yo no maldigo mi suerte, porque minero nací. Y aunque me ronde la muerte, no tengo miedo a morir. Así me gusta, Ramiro, con dos cojones. E non te preocupes, que ainda que morra, estás ganado el cielo. E non solamente el cielo, senón que ganastes tamén un sol e sombra. E vaite preparando, que logo ya volvemos a vender. Hai quen é cejo e hai quen non ve. Pero tamén hai quen ve sendo cejo. Que vista ten? Na pila. Para mariñeros, nós. Cobi, nunca te parastes a pensar o grande que fixeron en Galicia algúns grandes gallegos? Pois eu vexo como sempre, co mesmo terreno, pero iso sí, con menos xente. Menos xente nos pueblos, porque as ciudades medraron todas. Pero eu refírome a outra grandeza. Refírome a de darlle a Galicia o respeto internacional que antes non tiña. Xa testigo teu comunismo. Fidel Castro por Galicia non fixo nada. Pois non queira, parece tamén. Ese fixo polos gallegos de Cuba, tamén fixo por Galicia, como por exemplo... Franco, gracias a él, tuvemos 40 anos de paz. Como? 40 anos de silencio, Cobi. Ese sí que non xa paso. Paz, se a guerra empezou nele. Pero esa non nos importa. A que me dís de Cervantes Saavedra? Ese escribía en castellano. Por Galicia non fixo nada. Como se escribía en código Morse. Era tan gallego como un que se chame Loureiro ou Pereiro. Jódelle a quen lle jode. Ves que lo Quijote é literatura gallega. Ui, que lío. É os pazos do Ulloa. É Tirano Benderes. É Viaja a la Alcarria. Escritores gallegos en lengua castellana. E eso pode se catalogar de literatura gallega. Xa se viron cousas peores. Pois Pescanova é unha das empresas máis importantes en Galicia. Eu penso que vende Pescanova non é ningún de Galicia. Cobi. Pero iso é porque os gallegos somos emprendedores. Buscamos os mellores sitios para facer negocio. Pois por culpa disso, as granjas de costura cerraron casi todas. Fan a roupa máis barata en África. É que o conto é que o jefe de todo é un gallego. Cartos para Galicia. E Berreiros tamén era gallego. Menuda industria montou. É o rei dos jíbaros que? Ese non era ninguén. Que fixese por Galicia? Nada. Trouxe os árboles do Amazonas para feder aquí pasta na celulosa. Non, ese non mirou máis que por ele. Pois Fenosa sí que fixo por Galicia. Ese sí que é unha empresa. Dou traballo na pila facendo embalses e poñendo postes na terra do mundo. Lástima que xa non sea nosa. A terra ou Fenosa? As dúas, Cobi, as dúas. Pero iso hoxe está a orden do día. Toda global, nada é local. Pois a min, deste local, que non me bouban por nada do mundo. Anque veñan en globo. Pinto, vouche facer unha pregunta. Hai algunha bebida que inventaron gallego? Cobi, os gallegos somos máis ben catadores do que outros inventan. Pero iso tampouco é malo, eh? Non te creas. Pero xa que o queres saber, decireiche. Co licor de toxo creo que o inventou un canario. Pero se o toxo é gallego, Cobi, o licor é gallego. Estás seguro? Porque estou pensando eu que vou beber algo gallego para brindar pola grandeza de Galicia. Do que sí estou seguro é que Carlos I e Felipe II tuveron en Galicia. E asturiano Denis casou con un de Ribadeu. E que eu sepa, Cobi, Ribadeu é, foi e será Galicia. É daquela? Pois, definitivamente, o sol e sombra é gallego. Pola grandeza de Galicia. Pola grandeza de Galicia. Para mariñeros, nós. Pinto, mira o que pon o periódico.
que hay que trabajar más y cobrar menos. Yo como empresario estoy completamente de acuerdo. Miro los chinos. Pues yo, en muchos sitios, veo nenos y vellos trabajando de sol a sol a por menos de un euro. En cambio, no veo que ese sitio esté mejor que nos. Bangladesh, por ejemplo. Pero ahí trabaja todo el mundo. Ahí no hay paro ni pobres. Que no hay pobres, dices. O que no hay mendigos. Porque pobre es el 98% de la población. Y no puede haber mendigos donde no hay nada que sacar. Tíbelo fácil porque es un paria. Pero es una empresa. O que sustenta el estado de bienestar. ¿Qué bienestar, Kobe? Ti porque bebes un sol y sombra más que a mí, ya te pensas que es rico como naces. Es único que es un monte de merda. Que yo faço os ojos a otros que son más listos que ti. Yo faceré os ojos, Pero a pelota, aunque esté completamente deshinchada, es mía. Ese no quiero. Fago chico como rapacillos de 2 años. No xojas. Pues no veo yo como iba a xojarte solo. Pero es normal que pense así, que no ten cabeza. Cabeza no, pero cabazo sí, Es bien cheo. Pos fillos, pos netos, pos bisnetos. Siempre hubo ricos a pobres. ¿Rico ti? Únicamente en piollos, Kobe. Rico no seré, pero soy menos pobre que ti. Eso sea abondo. Ti, aparte de ser pobre de espíritu, es pobre de cartos. Pero ten razón. Yo desembarco. Vas ir ti, Omar, trabajar o doble a cobrar la mitad. Pues ti verás, tengo 1000 para ese puesto. ¿Eh? 1000 dis, Kobe. Xa vexo a lista de espera que tendes todos. Miro, o único que vos falta é pedirlle aos indonesios que de paso que veñen de lá, que traen eles xa o pulpo. Mira que tendes cara, E recordo-te que a chalana fai auja, como un cesto, e hai que chicala manualmente. Pero vamos a ver, Pintinho. Ti tamén logo te cabreas. Xa sabes que eu prefiero mellor un gallejo, inda que estea sin un brazo, sin as 2 pernas, que a 4 de outro sitio. O mariñeiro gallejo, o único que non ten é cabeza. Xa por eso é mariñeiro. Pero sabes que? Ahora, se queres ter un mariñeiro 100% profesional, vas ter que pagar o doble. E sabes que? Que? Que eso de traballar o doble, en realidad, digo que sendo jefe non traballa. E se eu tuviera que traballar o doble, morrería. E se morro, non hai empresa. E se non hai empresa, os mariñeros 100% profesionales como a ti van tomar por culo e non teñen traballo. Daquela que? Que é o que pensa a patronal? Que penso eu? Que vamos deixar as cousas como están. Porque en Madrid non teñen nin puñetera idea de mar. E non saben o frágil que é o noso nicho ecológico. No nicho donde nos quieren meter a nosotros de Madrid y a los de Bruselas. ¿E qué? ¿Pajarás un grolo, no? Para celebrar este nuevo estatus que tenga empresa. Un no. 2 en que quedáramos. En beber o doble, a pajar a mitad. ¿No es así? Más o menos. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Ramiro, el ojo, ¿canto me queres pola leira esa? Corta. Pues cocen. Toma. De Berzas, acabou su crédito na mortadela, na de Sertrudes, da Cheirén. Na mortadela, dixete? Da mortadela. Entendí na mortadela. Vamos a arriba. Híjole de mortadela, Claro, si se ya acabó el crédito, es la mortadela. Vale, sí, la mortadela. Claro, la mortadela, sí. ¿Qué comí? Toma, de Berzas. Acabó su crédito. Corta. Ricardito, veo que no te van muy bien las cosas. Se digo de miña clase. No, mande ahora. Vamos a volver a arriba, venga, corta. Para mariñeiros,
a fame luita. Ainda não puches nada aí. Daquela torre? Não, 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 está já por aqui. Estás aí com outra por aqui? Não! Não, não sei. Sim. Anterior, cadê? Anterior é? Está aí. Aí eu dou-me uma folha. Ah, não sei, que empezar na veta de ouro. Não, creo que não, não. Não? Aí, ali. Ah, vale, pues vale. Sí, puede ser, por favor. Para marinheiros dos, para marinheiros. Para marinheiros nós.